Bueno, pois nada, falar de Castelao non fan falta excusas para falar de Castelao, non? Sí. O que pasa é que o 75 aniversario pois é un bon motivo para falar de Castelao. Entonces, mira, desde o liceo sempre entendimos que Castelao non é patrimonio de ninguén. E esta mesa está constituída un pouco nesa pluralidade. A pluralidade da norma actual, da norma reintegrada, está Xosé Manuel Barbosa para falar de Castelao e a lingua, e do propio presidente da Fundación, que nos vai falar da arte e da verdade. Arte e verdade, ese é o título que nos puxo. Os ponentes solamente terán 12 minutos, 15 minutos máximo para falar, porque queremos que haxa un debate, que haxa unha posta en común, non solamente deles, sino de todas as persoas. E, bueno, desgraciadamente temos doente a soprano, que estuvo ensayando con tanto cariño, pero, bueno, cando a doenza ven, pois non hai forma de superala así no momento que queremos, non? E entón, bueno, pois vou interpretar a foliada de Negreira, que era a favorita de Castelao. Fixen os arranxos, é unha foliada fermosísima, e vou a cantar, porque, claro, sin cantar, sin cantar é o español. E iso non pode ser no noso folclore. Exacto. E, bueno, ese é un pouco acto, recordarnos que desgraciadamente este concello non foi absolutamente nada pola cultura, entonces, bueno, pues teremos que o Liceo botar unha man máis dentro dos 400 e pico actos que temos no ano, pues facer tamén algo para Castelao. Moi ben, moitísimas gracias, Carnicero. Gracias a ti, Marina. Eu falei cunha irmá dela, con Teresa, na casa delas. Eu tamén, en Rianxo. Sí, coñecéstelo? Sí, Mira que ben. E que recordades del? Como era? Quen? cantadora. Como era? Quen? Castelao? Sí. Pois, Castelao. Hai un libro que ninguén sabe, e é que o Estatuto de Galiza, antecedentes e comentarios, que é de Castelao, é meu. Uau! O que pasa é que non aparece o meu nome, aparece Isaac da Bougueira. Iso da Loureira. Bueno, ti és universal, noso querido. Do ano 1974, cando eu estaba en Madrid. Pois entón teremos que falar tille un día de Castelao. Que che parece? Ves un día a miña casa. Moi ben, está dito. Tú a miña casa non a coñeces. Non, pero agora vou Entón na teño que castigarte, A mellor son a única. Extravis. Bueno, mestre, por que Castelao? Por que Castelao? Bueno, Castelao... Mira, aí van falar da Biblia de Castelao. De sempre en Galiza, a Biblia... A Biblia dos galegos, non? A Biblia dos galegos. Sí, como día a canción de Chumbo a Verba, ¿no? Pois Castelao sempre en Galiza. Sempre. Mira, é rara a cidade do norte de Portugal, incluso Lisboa, onde non estexa unha placa onde está Fernando Pessoa e Castelao. É Castelao. E ali puxamos as nubes. Ai, Dios. Fumo que andou por todos esos sitios. E cando che dan a ti unha placa de honor? Cando che damos a ti algo aquí? Cando? Quedadito, Armando? Quedadito, que sexa en breve. Vamos a ver, a mí xa me teñen dedicado unha aula no Museo de Coaguedo. Ah, bueno, pero algo aquí. Pero algo aquí, que xa chega tamén o Monxardín, aí se lle rinden ao mestre. Bueno, estamos aquí para recibir a estes sabios que nos falen de Castelao. Grande, Miguel Anxo? Castelao é a conciencia de Galicia, é un compromiso con a terra e con a lingua, é a defensa dos valores propios, é o home que é solidario coas outras culturas da lingua, é un home que ten un talento extraordinario tanto como escritor como dibuixante para decir que os galegos temos moitas cousas que decir e que achegar ao mundo. É que temos que estar moi orgullosos do noso, verdade? Eu creo que si, dos grandes, unha das figuras grandes é Castelao, que é un símbolo de Galicia, por eso está enterrado no panteón de galegas e galegos ilustres. Rosalía e Castelao é o máis grande que pariu Galicia.
Maravilloso. Algo que destacar dos puntos que hoxe trataredes aquí, Miguel Anxo? Eu só vou falar de como se valeu da arte e da literatura para conectar co povo, para crear eso que se chamaban cousas da vida, Sí. e como a través da arte e da literatura comunicou co povo galego e o povo galego soubo entender a realidade galega para axudar a transformar. Así que ti opinas o que opinaba el, que foi mellor que foxe dibuixante que médico? Eu creo que gañamos un gran talento literario e escritor e ao mesmo tempo é un home, un médico que cos seus dibuixos e coa súa arte e coa súa literatura tamén axudou a curar Galicia, pero de outra maneira. Totalmente. Moitísimas grazas. Muller, Castelao, E Ourense, Eso, Castelao de Ourense. Sí, houve unha relación moi interesante. A primeira exposición que fixo Castelao só foi no Liceo de Ourense. Wow. Que cousas, en 1912. Despois, os que organizaron o seu enterro pois foi Blanco Amor, que era de Ourense. Entonces, ten unha trayectoria grande, ele unha das justificacións a ponte que hai entre o galeguismo conservador de Ourense e o de Pontevedra, a través da revista Nós, de Rosada Dieguez, e entón un dos esteos fundamentais. O seu grande amigo da alma, Otero Pedrario, o pilar da cultura no interior, e Castelao o pilar da cultura no exilio. E deso un pouco imos falar. Moitísimas gracias, Moisardín, gracias. Popular, que é a que lle dá expresividade ao povo galego. Sin esa expresividade o povo galego non ten ningún tipo de creatividade. Así é que cando a lingua dos galegos era a lingua na que se expresaban, cando expresaban a súa arte nesa lingua, era cando se deron as maravillas das cantigas no seu día, e cando a lingua galega deixou de ser a lingua fundamental da expresión da súa cultura, o povo galego calou. Delirame sonoia, deixo a monte de Villazos, deixo a Nosa Señora, deixo a Nosa Señora, ai lalelo, ai lalelo, ai lalelo, ai lalelo. A favorita de Castelao.